superior. O Fabril, segundo clasificado, confirma que xogará o playoff de ascenso, malia que non pode subir de categoría. Unha decisión que afecta a dous candidatos galegos a esas prazas, o Rápido de Bouzas e o Celta B, cuarto e quinto clasificados, respectivamente. En Bouzas aseguran que o filial do Deportivo adultera a competición. O Celta B non se pronuncia. No sé hasta qué punto un equipo que no puede ascender, cómo puede afrontar una fase de ascenso, incluso ahora mismo. Igual un empate a nosotros sabiendo que el quinto entra nos hubiera valido, es un poco condicionar toda la competición. No tiene mucho sentido que aclaren el reglamento y ojalá tengamos suerte y renuncien y nos permita jugar. Non comparten este punto de vista no Fabril. O vestiario asegura que xogar o playoff é unha oportunidade única, un premio ao esforzo realizado durante toda a temporada, o que non sería xusto renunciar. Se tenían que poner en nuestro lugar, ¿no? Que han sido 30 y tantas jornadas, saliendo cada fin de semana en el verde. Yo creo que no nos merecemos y tenemos que disfrutar de ello. Cualquiera que estuviera en nuestra situación, jugar un playoff para ascender a la segunda división no se repite cada día, ¿no? El club transmitiu-nos todos os ánimos, todo o esforzo que nos fixemos, agradeceu-nos-lo e quixo-nos dar ese premio, ¿no? de poder xogar a promoción, porque ao final pues, pode pasar calquer cosa, ¿no? Pode haber algún descenso administrativo ou calquer cosa en primera, e bueno, ao final nosotros tamén queremos xogarlo e xa chillo con moitas ganas. Non menos complexa é a clasificación na parte inferior da segunda B. Tres equipos galegos loitan pola permanencia. O Pontevedra, dous puntos da promoción pro descenso, e o mellor parado depende de si mesmo para manter a categoría. Coruxo e Racing de Ferrol traspasaron xa a liña vermella. Que difícil é convivir coas situacións dramáticas cando se mestura o fatalismo coa falta de puntería. Dos equipos galegos que loitan pola permanencia, o Pontevedra e o único que depende de sí mesmo para salvarse. Iso que malgastou ante o Adarve unha ocasión para amarrar a salvación. Varios lanzamentos, o traveseiro e o poste. Varias ocasións moi claras. E ata un penalti non asubiado, no minuto 93. Terá que seguir sufrindo Pontevedra na derradeira xornada. Hai que deixarlo todo para o último partido e seguir sufriendo e, bueno, seguir con esta tensión hasta o último día. Pero, bueno, hai que pensar que dependemos de nosotros mismos. Esta é a situación. O Pontevedra está con dous puntos sobre a promoción e o descenso. No descenso están o Coruxo e o Racing de Ferrol. Non poderán salvarse os tres. Como mínimo un, volverá a terceira co Cerceda. Quen peor o ten é o Racing. Recibirán a Malato Majadahonda, que arrisca ser o campeón do grupo, con todo o que iso implica. O Coruxo viaxa San Sebastián de los Reyes, obrigado a gañar e esquecer a dura derrota co Fuenlabrada o día en que debutaba Jacobo Montes como adestrador. El vestuario está roto, tenemos 5 días por delante para levantarnos, porque lo que no podríamos permitirnos es no hacer nuestro trabajo en San Sebastián de los Reyes y que después los resultados nos acompañasen. Entonces, no valen lamentaciones, hay que ir a ganar, solo vale ganar. Só queda unha xornada pro Pontevedra, o Racing e o Coruxo, e algún dos tres vai descender.